Bienvenidos a una nueva entrevista de Atlántico TV. Nos acompaña Eduardo Comesaña, bienvenido, presidente del Centro Cultural de Cabral. Y bueno, queremos darle pues cómo está, cómo ha sido este año para el Centro Cultural de Cabral. Pois este ano moi ben, estamos terminando o ano, aínda nos quedan actividades que por terminar. Dentro das actividades que temos todos os anos, aínda hemos incorporado, que foi a mediados de 20 ou así, de outubro, a Festa dos Callos, que é a primeira que facemos. Foi unha gran sorpresa, porque para o primeiro ano, como temos pabillón onde non chove ni nada, pois se venderon 400 racións de callos e 100 de churrasco. Para nós foi unha sorpresa moi grande o primeiro ano, dentro das actividades todas que temos, banda de música, grupos, baile moderno, que andamos nunha cifra de 150 personas, temos que repartilas durante o día, desde polas tardes, cando hai máis actividade, pero de maravilla. Foi un ano para nós moi bo. Participa mucho la gente de la parroquia de Cabral en las actividades. Ve que hay mucho movimiento. Sí, no, hai, xa che digo, desde o martes, que cando abrimos, que o lunes é descanso, aquilo é unha invasión de xente, xa che digo, porque aparte temos 5 equipos de fútbol sala, hai días que coincide todo, aquilo é unha locura. Estamos aí gestionando co Ayuntamento de facer un aparcamento, porque só para aparcar o que hai é carretera, entón queremos aí, parece ser que sí, que vai a cousa pa allante. Sería para nós un éxito conseguir ese aparcamento para que a xente se sinte máis cómoda durante a semana e o fin de semana, que fin de semana, os domingos, cando facemos actos para todo o público. Bueno, lleva usted muchos años al frente del Centro Cultural de Cabral. ¿Qué es lo que le motiva cada día para seguir pues, apostando por esta infraestructura tan vital como se ve por ahora? Pois motiva, bueno, sabedes que como é isto, que se perde moitas horas, como lle digo, os políticos sin cobrar un duro, e facemos un show moi importante para a parroquia, que é, a min, especialmente, levo como presidente desde o 2005, pero, bueno, en todas as directivas desde o 1986, que naceu o Centro Cultural, pois sempre estuve aí nas directivas tamén e tal, e o que me leva máis pois son os nenos pequenos. Fútbol sala de os nenos, as actividades para eles todos que lle facemos e tal, e depois tamén persoas maiores. Depois hai un público intermedio, se escapa máis da parroquia hacia o centro da cidade, non sabes? Pero o que é os nenos e as persoas maiores, para nós é un orgullo, porque miramos que cada ano hai máis xente, participan nas actividades, que para nós iso é o mellor que pode ser. Claro, es una manera de juntar a la parroquia, ¿no? Sí, a parroquia é que nós non temos socios, andamos en 800 e pico de socios, todo o mundo queda asustado, que dicen, aquí arriba na Becerreira, que é o barrio, como pode estar? Nós temos socios de Bayona, da Guardia, de todo o Vigo, de Porriño, de todos os lados, porque a primeira vez que veñen ali, quedan tan contentos que uns van xa chamando a outros, entendes? Nas actividades que facemos todas, pode ser mesmo as excursións, a romería do Pan de Millo, o baile, por exemplo, de Reyes, a xente ven unha vez, queda tan contenta que vamos ampliando o que é socios, e repiten, entón, as actividades non é só a parroquia, é para todo o mundo que podamos meter aí. Bueno, llevan ya casi 40 años haciendo lo que decía usted, la romería del Pan de Millo. ¿Cómo se mantiene una fiesta tan histórica año tras año sin perder esa pues, que muchísima gente cada año? Sí, iso, bueno, cando empezou a romería os primeiros anos, éramos 4 personas ali e pouquiños kilos de pan, e hoxe o que se move de pan, empanadas. Se aguanta, porque iso quedou marcado, non fai falta nin case propaganda, quedou marcado, como dicir, San Roque de Vigo.
ten aquela fecha que é o último domingo de mes, entón xa a xente acude. Este ano choveu, pois non foi o justo tamén, porque ao estar mollado o suelo, a xente suele vir, familias enteiras, uns traen para sentarse, sillas ou tal, e outros pois túmbanse polo suelo, que é o máis bonito, estar polo suelo con mantel ali e tumbaos e pasar o día. Entón, hai 2 anos que hemos lle dado un cambio porque a romería para montala e desmontala era un chollazo para a nosa directiva. Entón, que facemos? Hemos contratado unha persona e montou aquí a cafetería, e nós vendemos o produto que é o pan de millo e as empanadas. El, pois, fai churrasco, que tampouco había, churrasco, sardiñas, pulpo, fan todo, e a cambio, que tamén o que fai, é que hai máis cantidade de mesas que había, en vez de estar a xente de pé, que nós era de pé, que era estableiros con cabaletes, non. Agora sillas e mesas, entón a xente de maravilla, ven para ali de mañán, topa o seu asiento e tal, e chegamos un acordo, nos dá un tanto por porcentaje de que se venda, e para nós, pois, o ano pasado foi o primeiro ano, este ano moito mellor quedou a xente contenta, pois é a forma de que se vai aguantando esa festa, buscando cambios que melloren as actividades, entendes? Bueno, estamos estos días con el tirón, con el tema de las luces, Navidad. ¿Se nota en Cabral el tirón de la Navidad o es una cosa que queda un poco más...? Bueno, se vas abaixo a zona que lle chaman a Ponte de Cabral, onde está Antigo Álvarez e tal, aí nos comercios e tal, notase neste tal, miras máis pola mañán, agora sobre as 6 ou así, moito ambiente e tal. Na zona nosa máis arriba xa non se nota tanto porque máis ou menos son as actividades que pasa, que nos movemos, pois o que se, en vez de ir a desplazarnos ao centro de Vigo, a mirar un grupo, unha coral ou tal, o facemos nós arriba para a xente, entendes? Como este fin de semana tuvemos unha banda de música, unha maravilla, tan contento estou que me chamaron hoxe a mañán felicitando porque que fora un acto de maravilla. Bueno, ya para terminar, ¿tienen pensado introducir alguna novedad del año que viene en el Centro Cultural? ¿O va a ser más o menos un poco lo de siempre? Sí, máis ou menos vamos aguantando así, sempre surge a mellor cambiar, por exemplo, o baile de Reyes, outro que hemos cambiado tamén, porque antes facíamos baile de fin de ano e Reyes. Que pasa, o fin de ano a xente maior dejou de existir, e a nova sabes que escapa para a ciudad e tal. Entón, era para non facelo, o de fin de ano, dejame, porque a parte das orquestas valen o triple, entón hemos seguido co de Reyes, pero de Reyes había ese problema, que de noite a xente non acudía. Estivemos a punto de dejarlo, pero lle propuxen a directiva unha idea que me parecía boa, dixen, por que non o facemos o día propio de Reyes, que todo o mundo come na casa, pois mire, a forma que veñan familiares, todos da casa que están comendo, nenos, e veñen todos. Pois levamos 13 anos para cá, é un éxito total, unha cantidad de xente de 6 hasta 11 da noite, a orquesta, por exemplo, este ano temos a orquesta Abanico, non, Capitol, que é Capitol. Entón a xente, entón, algo sempre se vai cambiando, non? Agora, en enero, a partir do baile de Reyes, pois xa estamos pensando noutra cousa e a mellor, pois cambiamos algo, pero de momento aguantando así estamos contentos porque mírase no ambiente que están contentos e todo. Pues nada, muchísimas gracias por venir hasta aquí, Eduardo, y mucha suerte. Gracias a vos e que podamos disfrutar estas festas todos. Pues nos vemos en la siguiente entrevista de Atlántico TV.